que non é sinxelo detectalos a primeira vista, os coches ocupa son unha das maiores dores de cabeza dos veciños e dos concellos. Falamos de coches que son abandonados por diversos motivos: averías graves, falecemento do dono, participación en feitos delictivos ou impagos do seguro obrigatorio, entre outros. En todas as cidades e vilas galegas hai centos de vehículos que os propietarios deixan á súa sorte. É habitual que estes turismo fantasma acaben ocupando prazas de aparcamento durante meses ou incluso anos. Os veciños contémplanos con desesperación, porque lles restan sitio para aparcar en zonas concorridas onde é difícil deixar o coche. O problema non se limita soamente ao estacionamento, senón que afecta tamén á salubridade. Os coches teñen componentes contaminantes que poden acabar afectando á contorna e, mentres tanto, acumulan lixo, musgo e incluso poden dar refuxio a pragas. As cidades e vilas galegas están repletas de exemplos. Sen ir máis lonxe, un grupo de veciños de Vigo protestaba pola presenza de 2 coches ocupa xunto a un bloque de vivendas. Moitos deles, sobre todo os que non son caros, acaban collendo pó en depósitos municipais á espera de que os recolla o seu dono. Tamén hai quen decide esquecer os seus coches e motos no medio do monte. E isto é aínda máis perigoso, xa que acarrexa un grave risco de incendio e contaminación. O máis desconcertante destes coches ocupa é que para os donos é moito máis custoso abandonalos que dalos de baixa, porque teñen que pagar igual as tasas e impostos. Entón, por que os deixan tirados? Quen deixa aparcados estes vehículos fantasma? Claro, ese é o gran interrogante, precisamente, cando falamos deste tipo de coches ocupas, de coches fantasma, como ese que están vendo na imaxe, 12-17 minutos, que leva Fátima meses aparcado, así como ven, pois xa cheo de suciedade, en Santiago de Compostela, nese barrio de Conxo, sen que ninguén saiba por que está aí, non? Os veciños, compañera, non saben nin por que está, nin efectivamente canto tempo leva. Meses polo menos sí, porque aquí estou con Carlos e con José María, veciños de aquí da zona. Falamos primeiro con Carlos, que me dicías ademais, arrimámonos un chisqueniño aí ao coche tamén para... Sí. Dicíasme ademais que non é o único da zona, non? Non é o único da zona. Hai algún coche na mina de Ferrol, tamén abandonado, que leva tempo, que as rodas baixas e vese que está abandonado, vamos. Isto tamén leva, non? Isto leva moito tempo, eu paso por aquí todos os días e leva cantidad, polo menos 3 ou 4 meses leva aquí. Incluso máis, o mellor. Ou máis, sí. E que problema supón para vos, para os veciños que vivides aquí? Pois, para os veciños que queiran aparcar non teñen sitio, están ocupando a praza de aparcamiento e é insalubre tamén para todo, para a xente, para todo, vamos, crían de todo. Aquí hai bichos e se poden meter dentro, incluso xente aquí, os ocupas, ou xente a dormir, en este caso non é, pero sí se poden meter e todo o que conleva todo eso. Me imagino que... vamos, e aquí a policía non fai nada. Se chega a ser arriba, no centro, pois sí que os quitan enseguida. Ainda que se te leve 2 ou 3 días. Aquí nada, aquí levan meses, e se os chamas tampouco che fan moito caso. Porque se hai algún caso, onde vive miña nena ali nas casas novas, hai coches abandonados e os chaman e pasan de largo. Se está subido na acera, multante, pero se leva un coche así, está ben aparcado, non o levan. Isto está ben aparcado. Sí, está ben aparcado. Tería que ser que facer responsable o dono, pero non sabemos quen é. Claro, pero que se faga o ayuntamento, a policía pasa por aquí cada 2 por 3, moitas veces ao día. E claro, está ben aparcado, pero ben que está abandonado. Un asunto que pasa en todas as cidades de Galicia, non só en Santiago, sí, e todas as vilas. Realmente é un problema que hai, sí. Protestamos porque están as caravanas aparcadas 2 días e echamos atención. E sin embargo, este leva meses e non pasa nada. Pois xa nos contaba Carlos o veciño. Graciñas, imos a falar agora con José María. Graciñas, ti marchabas, non? Eu marchaba, sí. Veña, graciñas por atendernos, Carlos. Oi, José María, pónteme aquí, vicepresidente da Asociación Conxo Aberto, digo ben? Sí. José María, vos como levades isto? Quero dicir, non o levades nada ben, non? Non o levamos nada ben, porque é un coche que está aquí, é un coche que está totalmente parado aquí, non se move, bichos, todo vai meterse, non pode ser. A salubridade é malísima tamén, porque vai perdendo aceite, vai perdendo todo. Malo, un coche parado aí, malo. E ademais que non sabemos nin de quen é. Claro, nin sabedes nin de quen é, nin se ten dono. Non sabemos nada. Non sabemos nada, eso que a veces hemos investigado un pouco, pero nada. Aquí quedou o coche e aí segue. E que podes facer os veciños contra isto, non? Claro. Os veciños nada, chamar a policía local,
pero veñen ou non veñen, porque eles tampouco poden, sen unha orden judicial, quitar o coche daqui. Isto é moi complicado, non é moi sinxelo, cuidado, é difícil. É difícil. Dicías o veciño tamén que non é o único de Santiago, igual de todas as cidades. Sobre todo nestas zonas de aquí, nas zonas da lá de salida, é onde deixan os coches. No centro non deixan ningún. Nos traen para aquí, aquí queda, punto. Este leva moito tempo aquí, Leva tempo e o que distí, poden haber bichos, pode haber contaminación, aceites, etc. Sí, normalmente, cando está un día como de hoxe e tal, e chove, os bichos se meten aí debaixo. Os gatos, de todo. Hai animais tamén. Sí, gatos e todo, metense aí debaixo, para evitar a agua e todo. Entonces, Isto, claro, un coche que se vai movendo todo... Isto é un descuido total porque chamas a policía, pero eles teñen que pedir no xuzgado, que poñen aquí todo isto, tardan o mellor anos en levalo. Anos. Anos, levalo. Pois o que dicimos, un problema de salubridade e tamén un problema de aparcadoiro. Gracias por atendernos, José María. Agardamos, por suposto, que se solucione. A ver se chegámonos un poquillo máis para aquí para despedir. Agardamos que se solucione. A ver se non faltan anos, a ver se non pasan anos. Esperemos, pero xa leva moito tempo aquí, Xa leva moito tempo. Gracias, José María. Gracias a vos. Pois grazas aí a José María, Fátima, ademais co que custa topar aparcamento en moitas zonas das cidades, en xeral, non só en Santiago. Había moitas dúbidas, Bernardo, aí na rúa, por exemplo, as que expresaba José María. Realmente, como se denuncia cando hai un coche abandonado e, sobre todo, se mellor ou non dalo de baixa, claro? Pois imos velo proceder, Rocío, porque a verdade é que falamos dunha cantidade de vehículos considerable. A DXT estima que hai uns 20.000 coches abandonados en España, ollo, en recintos privados. Falamos de garaxes, de talleres, de comunidades, de centros comerciais, urbanizacións, e que cada ano se abandonan no noso país uns 50.000 coches. Como denunciar un coche abandonado? Se está nun recinto privado, debemos esperar 2 meses. Oye, 2 meses que nós pensamos que está abandonado, de acordo? En un aparcadoiro público debemos esperar 6 meses para presentar esa denuncia. Teremos que acompañar pois todas as probas que podemos, fotográficas ou actas das xuntas de veciños, todos os documentos necesarios, de acordo? Denunciámolo no noso concello e a partir de aí comezará a análise. Se un mes despois o coche ou a moto ou o vehículo segue aí, levantarase unha acta, notificarase a retirada ao seu dono no prazo dun mes e ese coche mentres vai trasladado ao depósito municipal. Se non o fai, a DXT decidirá se vai para un desguace, se reutiliza ese coche pois para labores de control de tráfico, para vigilancia. E por que é mellor, preguntaba Rocío, dalo de baixa? A ver, os impostos, aínda que non circulemos con el, temos que pagalos igual. Ademais, poden roubalo, poden provocar danos a outros coches ou mesmo a persoas, ou contaminar. E conleva unha multa que pode ir dos 750 aos 3.000 euros. Sumamos que os gastos da retirada van pola conta do titular e, ademais, se a administración ten que tomar cartas no asunto, esa sanción, ollo, pode chegar aos 30.000 euros. Claro, pois esta é a radiografía. Luís, quero che trasladar, claro, ese rogo frustrante un pouco aí na rúa dese cidadán de José María, que dicía, claro, chamas a Policía Municipal, pero eles teñen que pedir a orde ao xulgado, non fan nada. Iso é verdad? Non é necesario. Non é necesario. Non é necesario para nada. Vamos a ver, ese vehículo está perfectamente identificado. Ten unha placa de matrícula, que é o DNI do vehículo, pero que aparte vai vinculado ao seu propietario. En ese caso era unha placa antigua de Barcelona. Entón, calquer cidadán, eles dixeron que fixeran as súas pesquisas. As pesquisas é tan fácil como ir a DST e levar esa matrícula. E a ti danche o nome do titular. O sea, calquer cidadán pode saber a quen pertence calquer vehículo. Eso é realmente moi importante. Antes dábame incluso a dirección da persoa. O que pasa é que, bueno, por un tema... E logo quen ten que retiralo? O concello. O concello. Claro, aí, si, como me explicabades, si en vía pública leva máis de 6 meses, eso pode denunciarse e o ten que retirar o concello. Ahora ben, si ten señais evidentes de abandono, como pode ser ese caso, que ademais veíase tal, ese plazo interrúmpese, o sea, quer dizer, non teñen por que ser 6 meses, pode ser antes. Entón, o que hai que facelo é sempre en tempo e forma, ao mellor, pois non chamar, sino personarse nas propias dependencias da policía local e poñer unha denuncia, decir, bueno, pois este vehículo está abandonado, neste caso, ademais, parece ser que tamén era un risco porque botaba aceite e demais, e eso, poñelo por escrito. Despois,
se as administracións non actúan, aí xa é a responsabilidade da administración, pero realmente debería de actuar. Isto, por que credes que pasa? É dicir, falando da segunda parte do que nos explicaba agora Bernardo, das tasas, dos impostos, credes que a xente todavía ten a sensación de que é máis barato desfacerte así dun vehículo? Porque polo menos antigamente, por desgraza, era como moi habitual, a xente que deixaba o coche no monte cando xa non lle valía para nada, cousas así. Sí, é unha sensación totalmente equívoca, porque todo o que che acarrea deixar un coche abandonado é moito máis que dalo de baixa, que realmente o que hai que facer é ir a DST e dar ese vehículo de baixa, e xa está, ese vehículo, se non está en condicións, pois levarase e convertirase en chatarra, e se non, daráselle outra vida, punto. Pero iso que temos que facer, porque deixalo abandonado, ademais das multas, simplemente da multa que a Lei de Seguridade Vial, que é moi claro ao respecto, impón, que son de 750 a 1.500 euros, despois todos os gastos que se deriven vanchos a imputar a ti. Claro. Logo, a ver, tamén é verdade que nos explicaba Bernardo, pode haber non casos extremos, un falecemento, que che hospitalicen, cousas así, e que o coche quede, claro, quede aí nun limbo, non? Pero precisamente por eso, precisamente por eso, os concellos póñense en contacto co titular e danlle un mes de prazo para dicirlle, vostede que vai a facer con este vehículo? Ten un mes para decidir. Se o leva, se o vende, se o dá de o que sexa. Se nese mes non hai resposta, é cando actúan. Bueno, cando actúan. Bueno, se actúan, porque, claro. Porque se ve, está moi ben, moi ben sobre o papel, pero despois non actúan. Claro, é que despois forman parte do paisaxe urbano. Pero que vamos a empezar, porque son eu como veciña a que ten que ir a presentar, a facer, a decirlle: oiga, mire, señor concellar, que leva o coche un ano ali. Claro. Que pasa? Por ali pasa a Policía Municipal, non o ve? E esas roldas, Manel, teñen que velo tamén, non? Eu non entendo isto, porque ti, se o coche non ten a ITV en vigor, ti non pode estar estacionado na calle. Se o coche non ten seguro, eso ainda vin fai pouquiño. Había unha compraventa que tiña unha fila de coches que estaban sin ITV, e cando se interesa, pasou o municipal de turno e los multou a todos. Despois de desfacerse co coche. Pero é tan fácil. Eu teño ahora mismo un que nos vamos desfacer del. E chega o momento, se acabou o ITV, chamas as casas, non tens que ir a DST, chamas a un desguace, eles mismos te facilitan todos os papeleos. E non che vale nada, prácticamente. Porque a mellor ainda te abonan. Sí, que ás veces non pode ser unha ven a grúa, te lo lleva e punto, e se acabou. Unha mezcla de descoñecemento, desidia, Gloria. Pero que eu creo que a maior parte deses coches abandonados, a xente que os abandona en Porta e un pemento, viven de outra maneira. En outro mundo. E dá igual. O mellor, moitos hasta son roubados, posiblemente. E, mira, e logo, se realmente van a por min e querenme meter 30.000, eu son insolvente, eu son insolvente, estou en risco de exclusión, nun problema, claro, para esa persoa non, pero para os demais... Estamos falando do espacio público que está perjudicando... O que hai que facer é retirar o vehículo da vía, que nese momento o problema que se tes unha roda en línea amarilla, unha roda, un cachiño da defensa, e xo retiran polo mal estacionado. Eses están mal estacionados, vais andan rápido porque ti vas pagar. Me entendes? Vas pagar a multa. Pero eles, se colle o coche, se leve, punto. É igual, non van pagar. E imaginade 1229, imos a ver tamén un caso moi curioso que nos atopamos nas redes sociais, se o caso é que un vai ao seu garaxe a estacionar o seu vehículo, no seu garaxe particular, e se